Nas fins de semana cada vez escóitanse menos disparos nos montes galegos. Os cans de caza xa case non corren polas matogueiras do noso país e os xabarís campan ás súas anchas no rural. Que está a pasar? A caza está a atravesar unha grave crise. A idade media dos cazadores cada vez é maior e non hai relevo xeracional. A xente nova non se interesa polas actividades cinexéticas. Os poucos rapaces que se animan a cazar adoitan facelo por tradición familiar, pero o bailairado do rural e a emigración ás cidades está a complicar a entrada de sangue fresco nesta práctica. Ademais, a percepción social sobre a caza cambiou. Cando a caza pasou a ser unha actividade de ocio a mediados do século pasado, era ben vista, tolerada e incluso apreciada como necesaria. Hoxe en día, aumentou o rexeitamento na sociedade contra as actividades cinexéticas. Isto, co despoboamento do rural, crea o cóctel perfecto para a sangría que vive a caza de cara ao seu futuro. Os datos son contundentes. Nos anos 90 en Galicia había máis cazadores que habitantes en Ourense, Santiago ou Lugo. Hoxe en día, as licenzas de caza apenas chegan ás 40.000, un dato moi afastado a aquel de hai 30 anos. E todo isto tendo en conta que as licenzas se renovan automáticamente a partir dos 65 anos, o que significa que na práctica pode haber moitos menos cazadores que eses 40.000. Mentres tanto, a fauna salvaxe e o xabaril en particular convértense nos novos reis do monte. Así o demostran cada vez as máis frecuentes accidentes co porco bravo e outro tipo de animais que aproveitan a perda desta actividade milenaria sen a que non se poden entender os montes galegos. Bueno, 11:41 minutos da mañá, a caza, pues comezou sendo unha actividade de subsistencia a partir dos anos 60 en Galicia, en xeral, en toda Europa, pois o que comezou foi a chamada caza recreativa, que agora compite con outras formas de ocio. O caso é que xa non quedan cazadores como os de toda a vida, como José, o que están vendo aí en directo en Nigrán. O primeiro, queremos preguntarlles a eles, non, os que saben, Alba, cal creen que é a causa de que non haxa remuda en materia de caza? Pois, Rocío, imoslle preguntar a ele, José, que tal, bo día, por que non hai relevo xeracional nesto da caza? Pois non hai, porque eu creo que hoxe en día a xente nos trata de criminales, entonces, claro, a xuventude, pois un 5% que o millor lle pode tirar a caza, hai outro 95% que non. Entonces, claro, os nenos sobre todo se ven nese sentido un pouco condicionados, é dicir, teñenlle como respeto ou medo a que se burlen deles por simplemente gustarlle a caza, o monte ou o rural incluso, porque a maioría da xente, pois, bueno, hoxe en día vive máis en ciudad que no rural, entonces teñen ese pequeno medo a decir, bueno, vamos a probar a ver que pasa, pero bueno, eu creo que todo o mundo que proba, todo o mundo lle gusta, o sea. Non sei se esa falta de interese quizá poda vir, eu supoño que onde empezaches ti pola caza, porque normalmente os cazadores non ven o que hai na casa e siguen con esa tradición. Sí, eu veme de familia, a ver, eu xa desde pequeno mirei a meus tíos cazar, entonces, pois, bueno, eu con 7 anos xa estaba pendiente do fin de semana de non dormir pa que non me deixaran atrás e poder ir con eles. Bueno, ben de familia, xa. Entonces, pois sempre me gustou, sempre me tirou moito, sobre todo xa non é o cazar, sino estar cos animales, cos cans, o que máis me gusta. Bueno, a miña familia, por suerte, me enseñou eses valores da caza. Outra xente empezou despois, como a miña paresa que teño agora, pois empezou despois, cando eu lle enseñei, e lle encantou, bueno, aí está. Pero a xuventude ten o máis complicado hoxe en día, porque eu creo que hai moito radical, non vou dicir outros nombres, pero hai moito radical que creen que somos asesinos, realmente non o somos. Cada cousa está feita porque está feita, o sea, o xabalín naceu para que pa iso, o coello para que pa iso, os cans para que se fixeron pa iso. O sea, ti fas un coche para andar pola carretera, non para voar. Precisamente por eso te iba a preguntar, por un lado están os que pensan, non, nesa parte da morte, pero vos tamén regulades un pouquiño a poboación cinexética. Un pouco, non moito, moito. Se non fora polos cazadores, pois si, por decirche algo, se nas carreteras galegas hai 100 accidentes cada día, de outra maneira, se non houbera cazadores, pois habría 500, moitas mortes. Pois moitas gracias, José, xa vedes, compañeiros, esa falta de interese, sobre todo preocupación, pois ver que va a pasar co futuro da caza aquí en Galicia.
Grazas, Salva. Agora comentamos algúns das reflexións de José aí moi interesantes, pero primeiro, Bernardo, cales son os requisitos se alguén quere adicarse a isto da caza, ser cazador? Pois o primeiro, Rocío, a idade. A idade mínima sitúase nos 14 anos, agás aquí en Galicia que está nos 16. Se é menor, pois hai que contar ademais cunha autorización dun tutor legal. Despois, ollo, obter unha licenza de caza. Este permiso é persoal e intransferible, cada autonomía vai emitir a súa licenza propia e para iso hai que superar un exame que establece cada comunidade autónoma, pero dende 2015 pois hai unha licenza única pro que é o centro e o norte de España. Aquí en Galicia esta licenza vai dos 31 aos 124 euros. E hai unha novidade de hai uns días, pros xubilados galegos a licenza de caza e de pesca será gratuita e indefinida, algo do que se beneficiarán uns 42.000 afeccionados que superen os 65 anos. Outro requisito, o permiso de armas. Tamén, con exame teórico e práctico, hai tipos para caza maior, que permite armas de fogo, e para caza menor, que permite escopetas e armas de tiro deportivo. Está de prezo entre os 35 e os 60 euros. Ademais, hai que ter un seguro de responsabilidade civil. Sen el, a licenza non ten validez. E este seguro pois permitirá indemnizar os posibles danos causados a terceiras persoas. E por último, a autorización dun coto de caza. Hai que levala sempre en riba, pois por se o pide algún axente forestal ou do Seprona, evitar así unha multa. Aquí, o máis común é integrarse nunha sociedade de caza que xa xestione pois ese coto. Bueno, pois estamos 11:46 minutos, en realidade, ante unha tendencia que non só ten como escenario Galicia, España, que está pasando en toda Europa. E claro, cabería preguntarse, Gloria, xa polas repercusións que podería ter nos nosos ecosistemas, que durante anos se configuraron coa presión da caza sobre eles. Efectivamente, iso xa é o primeiro. Hai unha alteración directa do sistema. Se ninguén mata coellos, se ninguén mata lebres, se ninguén mata xabaríns, que facemos? Esperamos a que nos pase como en Australia, cando nos veñan os coellos e os xabarín a chamar á porta para que lle abramos que veñen comer, como eu conto. Sí, é que de feito, Xosé Antón, cada vez que falamos deste tema, claro, que insisten, os cazadores, e que, claro, os queixámonos, por exemplo, do xabaril, que irrumpe nas estradas, eles falan moito, é que temos os montes, o rural abandonado, é dicir, están as súas anchas. Totalmente. Non hai cazadores, teñen os montes sen desbrozar. Sí, totalmente, pero aquí hai que diferenciar dous tipos de caza, e eu penso que aí é onde algúns que dicen que son ecoloxistas non entenderon moi ben cual era o problema. Efectivamente. Hai unha caza que a min personalmente non me gusta porque é de exterminio prácticamente en cotos onde cazan pois moitísimas, e depois hai unha caza que en Galicia que predomina, que é unha caza de, pois eso, do xabarí, do corzo, do coello, e esa caza, primeiro, que hai unha tradición, incluso para a xente que vai moitas veces vai, porque son grupos de persoas, socializan moito, comen o seu chourizo cando lle corresponde, e están facendo un ben para o ecosistema e están facendo un ben tamén para o rural, porque limpanse camiños, esos cotos fan todo eso. Entón, eu penso que aí, digo por lo que estaba dicindo o rapaz, en canto a que se lle consideraba como asesinos, non? Entón, hai os que eu denomino pseudoecoloxistas, que nunca foron a sulfatar unha viña, que nunca foron, que están nunha cidade, pero que non saben como funciona o rural, teñen que facérselo mirar un pouco. Que isto que está dicindo Xosé Antón, o que dicía aí José, da mala fama que teñen os cazadores, quizá fai que os novos non se animen. Si, eu penso que moita xente tamén asociamos a caza recreativa como algo non tan positivo, que é preciso en moitos casos, pois eso, o que está pasando aquí en Galicia co xabarín, pois é que sabemos que é unha das solucións máis efectivas. Que pasa? Que tamén hai que poñer os ollos, pois, por exemplo, falaba o rapaz antes, o tema dos cans, todos estes cans que se dedican á caza e que cada ano, despois destes períodos, son abandonados, porque xa non serven para o mesmo. Entón, aí tamén hai que poñer ese punto. Pero non tanto en Galicia, non tanto en Galicia. Estamos falando máis... Bueno. Fora de aquí, o tema dos galgos... E, bueno, pode haber algúns, pero o tema dos galgos sí é certo que era algo cruel o que facían con eles. Sí, o dos galgos, pero os grifóns que están aquí e que levan para Gran Bretaña, porque moita xente quere leválos para lá.
Claro, eu penso que unha das cousas que fai que teñamos esa mala fama sobre eles que non é merecida sempre. Pero Manel. Eu creo que o rapaz que falou o cazador se expresaba e dicía toda a verdad. De momento, sempre lles botamos a mala fama, levamos moitos anos queimando a esta xente, os cazadores, é o depredador natural que temos aquí, en Galicia, porque botaron os lobos pasa do jabalí olímpicamente. E un día, eu xa dixen neste programa, o día que desaparezca isto, porque aquí somos todos necesarios, que vamos meter o exército no monte para controlar isto. Todos somos necesarios, desde eles a un enterrador. Todos somos necesarios. Eso que defenden é que, por exemplo, por tema do xabaril, non só coa caza se resolve, que tamén está non a limpeza dos nosos montes e tal, pero que eles fan unha labor importante. É que cando se mete a man nun sistema que funciona, hai que ter moito cuidado coas consecuencias. Exacto. E de pronto todos nos volvemos aquí, todos non, pero unha gran maioría, sobre todo xente nova, todos somos ecologistas. Humanizamos o animal. É que matar un coello. A ver, vamos a ver, que ti vexas a vos, Boni, na Bueno, televisión, de feito, non quere falamos aquí neste programa que, por exemplo, as granxas de coellos estaban preocupadas porque a xente non come coello. Claro, Bueno, efectivamente. Home, eu recordo un dos meus netos, cando empezou a ir ao colegio con 3 anos, chegou un día preocupadísimo a casa. E dixolle a súa nai, mamita, vouche dicir unha cousa, non te asustes, o porquiño pódese comer. Claro. O sea, sí, Peppa é que, Pig. é que A quizáis ver se nos entender, entende. non entender realmente o que fan, non? Pois quizáis axudaría a... Igual hai que comunicalo máis, facer pedagogía, non? Das Bueno, Sí, boas eso E alguna vez aplica- non lo dixeron aquí. Porque se cazadores, non sabemos efectivamente. que E fan aplicar o cada vez. sentido común e saber tamén por exemplo, que os cotos de caza moitas veces desbrozan e desbrozan o territorio, é dicir, e que están traballando aí, é dicir, que non é todo asesinar a un repoblar. animal. non Estaremos, é a estaremos palabra. 11:51 minutos pois pendentes deste asunto, como estamos pendentes tamén, antes viamos aí a Diego, do arranque da campaña